Deteñen un home en Cangas por agredir presuntamente o seu tío cun machete. Este que ven en imaxes durante unha discusión familiar. Segundo as primeiras pescudas, o enfrontamento comezou por discrepancias no cuidado da nai do suposto agresor, que é unha muller de avanzada idade. A vítima sufriu cortes na cabeza e nas extremidades. O arrestado está á espera de pasar a disposición xudicial por un delito de agresión con arma branca. Eu estaba esperando o peixeiro para coller pescado, que ven por aquí, parei no aí. Mirei aí dentro, aí sangue por aí. É que veu o irmán da nai do Chico, da miña parexa, que quería levar a irmán, que a estábamos matando, e nós, ao contrario, que a estábamos cuidando moi ben. Ola, boa tarde. Martes, 23 de xuño, aquí comeza o Galicia Noticias. Na Audiencia Provincial de Pontevedra xulgan un vigués por intentar asasinar a súa exparella cunha lanza artesanal e unha pata de cabra. A Fiscalía solicita para el 14 anos de prisión e, por certo, que sobre o presunto agresor xa pesan 2 condenas anteriores por homicidio. Esta mañá tomaron a palabra a vítima e mailo acusado, que nega os feitos. Escuiten. Esas agresiones que usted dice que ella mantenía, yo lo desconozco, yo le estoy diciendo que a ella no le toque. Yo si le tocara, le digo francamente, yo haría algo más que eso. Romperon unha ventana, entraron adentro, e cando nos escoitamos, salieron. Eu salín para mirar o que era, porque la daba o perro, e vin eses dous señores, e dixen, que facedes aquí, vos aquí da miña propiedade? Eles volveron a subir por tellado e escaparon. Este que ven é o momento en que os ladróns entran a roubar nunha casa. As cámaras de seguridade catáronos en plena acción. Veciños de Nigrán e Gondomar denuncian que hai unha vaga de roubos en vivendas do rural deses municipios pontevedreses. Xa entraron nunha decena de casas, nalgunha mesmo cos inquilinos dentro. A vaga de calor está sendo tremenda, tanto que mesmo a Mariña está en alerta vermella por calor. O norte da provincia de Lugo, que adoita ser un oasis de frescor, abafa tamén baixo temperaturas de récord neste mes de xuño. Chega o brao e fai calor, é un calor húmedo, bueno, é difícil tamén. 36 van a superar, bueno, meu teléfono marca 36, así que hai que ir aguantando como podamos. A humedade é peor, porque eu que teño a tienda estou continuamente limpiando os cristales das neveras, porque está todo empañado, escurreche todo, nas casas dos humidificadores. Para min esa sensación de humedade é o peor que a calor aínda. Xa está todo preparado na Coruña para unha das noites máis importantes do ano. E como saben, nesta cidade o San Xoán é máis que sagrado e os areais urbanos xa locen coas típicas cacharelas listas para arder. Como adoita acontecer, houbo que leva horas guardando sitio para vivir a noite meiga. Vinimos más veces, pero a hacer parcela nunca, es la primera vez. Y somos, no sé, muchos, 20 o así. Ven, a pasalo ben, imos montar fogueira coa madeira dali. O luns viñeron uns amigos, quedáronse aquí a dormir, collemos esta parcela, aunque hai mellores, onte dormiron outros e agora viñemos nós. Hoxe celebrouse na Audiencia Provincial de Pontevedra o xuizo contra un vigués acusado de intentar asasinar a súa exparella cunha especie de lanza artesanal. O home negou os feitos e a propia vítima declarou esta mañá de maneira presencial únicamente separada do seu suposto agresor por un biombo. Asegurou que o acusado estaba obsesionado con ela e que 15 días antes interpuxeron a denuncia por ameazas graves. A Fiscalía pide para el 14 anos e medio de cadea por un delito de asasinato en grado de tentativa. O acusado foi o primeiro en declarar, asegurou que ese 15 de xuño de 2025 só se achegara a casa da súa exparella, coa que estivera 30 anos e coa que compartía 3 fillos en común para reclamarlle uns cartos. Día ese iba, me faltaron 700 euros y fui a junta de ella, a comentarle, a ver, porque ella tenía una copia de la llave de la cerradura. Le comenté, oye, ¿qué pasa con esos 700 euros? Ella se negó y yo automáticamente dije, bueno, pues no hay problema, voy a poner toda denuncia. Vale. Y entonces se encuentra con la policía. Me encontré con la policía acusándome de que yo había apuñalado a ella. Ese 15 de xuño de hai un ano este home achegouse á casa da vítima cunha mochila na que levaba un obxecto punzante tipo lanza. Tamén, segundo o escrito da Fiscalía, atoparon unha pata de cabra e un bote de gasolina. La pata de cabra y el objeto punzante no me ha quedado bien claro para que lo llevaba.
llevaba, pero bueno. Lo llevaba porque ella tenía, vamos a ver, ella se encerraba en la charola, tenía la cerradura y se encerraba. Y yo quería que saliera a hablar conmigo y que me explicara, que me diera una explicación completa. A muller declarou en sala a escasos metros do seu suposto agresor, separada del por un biombo. Asegurou que intentara entrar na súa casa, onde estaba coa súa nora e a súa neta dun mes, que forcexaran fora da casa e que el lle cravara esta lanza artesanal nunha costada e nun brazo. Dixo que acabara inconsciente no chan tras recibir un golpe na cabeza coa pata de cabra. El negou os feitos. Esas agresiones que usted dice que ella mantenía, yo lo desconozco, yo le estoy diciendo que a ella no le toque. Yo si le tocara, le digo francamente, yo haría algo más que eso. A muller pasou 10 días ingresada no Hospital de Vigo recuperándose das graves feridas. 15 días antes denunciárao por graves ameazas. O acusado levaba xa un ano en prisión provisional por estes feitos. Previamente xa estivera no cárcere por un delito de homicidio. Piden para el 14 anos e medio de cadea. O xuízo continuará o 7 de xullo con máis testificais e as conclusións finais. A Policía Nacional, coa colaboración da Policía Local, detivo en Pontevedra un home tras supostamente agredir a outro e ameazalo cun cuitelo. O arrestado é un vello coñecido polas forzas e corpos de seguridade. Ao parecer, o detido entrou pedir cartos nun establecemento da zona e un empregado chamoulle a atención e pediulle que saíse do local e nese momento encarouse con el e rouboulle o móvil a outro dos encargados. Xa fora aconteceron os feitos máis graves, a agresión e a ameaza con arma branca. Pouco despois, a policía detiñou preto da Deputación. Unha empresa de Mos afronta dúas posibles sancións de ata 30.000 euros por albergar material explosivo sen autorización nin medidas de seguridade. A Garda Civil atopou nun establecemento de venda por xunto máis de 50 kilos de pirotecnia. En total, 5.440 artigos de categoría F1, que son os de baixa perigosidade que se poden usar en interiores. E mentres os veciños de Santa Valla das Donas en Gondomar están aterrorizados pola vaga de roubos que asola a parroquia. Crearon un grupo de WhatsApp para controlar os ladróns e fan patrullas nocturnas pola parroquia. Consideran que os ladróns son da zona, algúns cruzáronos fuxindo das súas propias vivendas. Así fuxían da casa de Benito en Donas os dous ladróns tras seren detectados por el mesmo e polas cámaras de seguridade. Romperon unha ventana, entraron adentro e cando os escoitamos, saliron. Falaron con eles, miraron? No, prácticamente nada. Así, conforme aprendemos as luces da casa, xa saliron por a ventana, saliron ali, soltaron un muro e foronse. Pasaron medo? Home. Tamén os colleu na hallada grazas ao seu can Manuel Martínez, que mesmo lles berrou. Tentaron roubar e o can avisou, o sea, o can puxose loco a ladrar, e o salín á porta, e ali no seu focado saliu. Estaban os dous ali naquela coluna dali, había un señor e outro encima do tellado. Virounos vostedes? Sí, claro, é o campo que me avisou. Eu salín para mirar o que era, porque ladraba o perro, e vin eses dous señores, e dixen, que facedes aquí, vos aquí da miña propiedade? Eles volveron a subir por tellado e escaparon. Na súa fuxida estragaron varias tellas e a súa muller ten a certeza de que se agocharon nunha casa lindeira. Camiñaban por riba dos tellados. Vían que en esa casa no había nadie, saltaron de ahí para aquí, por eso la Guardia Civil dice que no podía subir ahí, porque es una cosa privada, ellos tenían que estar escondidos ahí. Cando veu podía que estiveran aí. Segurísimo, además, segurísimo, porque en esta casa no viven, sabían que no había nadie. Aquela noite conseguiron roubar unha hora despois e tamén bateron co dono da casa. A una hora. Media hora. Fueron a un chalet que hay ahí abajo, ahí sí entraron y dice que llevaron un reloj y una cadena. Que el chico dice que llevó un susto de muerte pero dice que ya salía. José e o resto dos veciños consideran que son da zona porque coñecen moi ben como e por onde fuxir e son ademais moi áxiles. Diños áxiles dun 80, un 75, de altura de lejadiños, así é. A Mari tentaronlle entrar 3 veces, pero o sensor detectounos. Un día foi nun venres, nun martes, pois nun xoves. Os veciños teñen un chat de 300 persoas onde se avisan dos movementos sospeitosos e mesmo fan patrullas nocturnas, polo que moitos deles pasan a noite en vela.
Es imposible, o sea, yo creo que más gente despierta de noche que de día. A Garda Civil confirmou 5 denuncias. Os ladróns tamén actúan en Vilariño, no concello de Nigrán, e malia os sustos que reciben e que poderían estar a piques de ser localizados, non deixan de actuar na contorna. En Cambados forzaron a porta traseira dun obradoiro de emprego estragando material de formación, monitores, televisores, roubaron móviles e desaparafusadores e tamén fixeron pintadas esvásticas. Os alumnos de soldadura e carpintería que viron suspendidas as clases regresaron hoxe ás aulas con normalidade, pero desconcertados por todos estes actos vandálicos. Cando entraban onte para comezar o novo curso de soldadura e carpintería, alumnos e profesores do obradoiro de emprego de Cambados atoparon a porta forzada e dentro ordenadores e tele destrozados, roubo de material e tamén pintadas esvásticas na fachada. O alcalde Samuel Lago denunciou os actos vandálicos e cree que se cometeron para facer dano. Accedo ao portal de atrás e aí vexo que ese portal estaba forzado, o cual, empezamos a analizar desperfectos e vimos que si nos habían entrado e nos habían feito bastantes desperfectos no centro de formación. A verdade é que non entendemos moi ben a finalidade, o sea, acabamos de entrar, non nos consta de que teníamos enemigos por ninguna parte, e a verdade, porque estábamos aquí un colectivo de 25 personas en dous módulos de carpintería e soldadura que viñamos con toda a ilusión, tanto os alumnos traballadores como o equipo directivo e o equipo de docentes. Entre o material roubado do obradoiro están teléfono móvil e fixo e un estuche de destornilladores que botaron en falta ao volver a fin de semana. Tras suspender as clases, os alumnos deste ciclo retomaron hoxe a súa formación con total normalidade, iso sí, cun novo material. Nos cae un pequeno jarrón de agua fría que tuvemos que suspender as clases, facer unha denuncia ás autoridades e analizar todo o que aconteceu. Sei e sou consciente de que vamos a investigar e vamos a buscar quen foi o autor destes feitos. A Garda Civil investiga as pegadas e indicios dos feitos que deixaron os alumnos desconcertados. Nestes días de celebracións, especialmente hoxe, en que hai tantos desprazamentos con motivo da noite do San Xoán, a Dirección Xeral de Tráfico reforza a vixilancia nas estradas galegas. O obxectivo é evitar a sinistralidade. De seguida vemos todos os detalles aquí no Galicia Noticias. Esta mañá reconstruíron o accidente do Rosal en que morreu un motorista vai facer xa un ano. Brais Otero faleceu logo de bater contra el un vehículo de alta gama que circulaba a gran velocidade. Especialistas de tráfico de Pontevedra e de Mérida analizaron a secuencia do sinistro durante varias horas avaliando diversos parámetros técnicos cun vehículo moi similar ao implicado no choque. Evacúan a contorna do Mosteiro de Cabeiro por un segundo incendio na capela que afecta as fragas do Eume. O lume arrasou por volta de 10 hectáreas e pros traballos de extinción mobilizáronse 3 axentes, 4 brigadas, 4 motobombas e máis unha pá. Por outro lado, está estabilizado o incendio forestal que nas últimas horas obrigaba a cortar unha estrada local en Cospeito. O lume preocupaba pola proximidade das lapas a unha planta de biocompost. Non descartan que o incendio fose intencionado, xa que se iniciou en varios focos simultáneos a un lado e ao outro da estrada LU 1706 na parroquia de Xermar, onde os termómetros superaron onte á tarde os 30 graus. Xa levamos días cos termómetros disparados en Galicia e na xornada doxe semella que o calor de novo se empeña en non dar un respiro, nin de día, nin de noite, Alba. Sí, aquí en Ourense, con mínimas por riba dos 20 graus, resultou difícil conciliar o sono. Para que se fagan unha idea, no concello de Rubiá superaban os 29 graus contra as 6 da mañá. Agora o sol se aquece con forza nunha xornada na que aquí, no Miño de Ourense, pero tamén no noroeste da provincia, hai un aviso laranxa por temperaturas que poden superar os 39 graus. De feito, a máxima prevista hoxe para a cidade de Ourense é de 41 graus. Despois dunha noite en vela para moitos, nen sequera chegar ao mediodía e os termómetros xa apuntaban maneiras en Ourense. Un horror, un horror. Non se pode respirar, eu despertei ás 4 da mañán e xa non dormí en toda a noite. Mais,
O sea, horrible. Vanse acumulando os días nos que a calor non dá descanso. Que ya llega un momento en que se calienta tanto las casas por fuera, imagino que entra el calor de todas maneras, por más que sea fresca, llega el momento en que el calor es insoportable. E non é que en Ourense non estean afeitos, é que semella ser demasiado cedo para temperaturas que levan días roldando os 40 graus. Bebo mucha agua y me paso casi todo el día tumbada, porque no puedo con el alma, de verdad, ¿eh? ¿Lo podéis creer? De momento, esta temperatura, se aguantamos todo o verao, está ben, pesa máis. Compre, pois, buscar solucións para combater as altas temperaturas. En tendas como esta, acumúlase o traballo. Hemos tenido un incremento de clientes tremendo porque, bueno, el calor sacó a la gente de las casas a comprar aires acondicionados, ventiladores, climatizadores y bueno, nada, esta semana ha sido de colapso total. E con tanta calor, compra atender tamén as nosas mascotas. Desde que os poidas notar máis apáticos hasta os golpes de calor, onde unha mascota sí que pode chegar a pôr a súa vida en perigo, bueno, desgraciadamente pode chegar hasta entrar en shock e falecer. E despois de días soportando esta calor sen tregua, semella que en breve chegarán os cambios. Xa a partir do mércores comezaremos a notar un descenso das temperaturas, un poquinho máis o xoves, un poquinho máis o venres, todo acompañado de precipitacións, ben é certo, porque teremos con nos liñas de inestabilidade que farán que eses termómetros se coloquen en valores normais para a época do ano. Na mentres non chega ese alivio nos termómetros, Meteo Galicia lembra que Valdeorras, o Miño e o noroeste de Ourense están hoxe en aviso laranxa por temperaturas que a partir das 3 da tarde poden superar os 39 graus. Ben, pois esta alerta vermella pola calor abrangue incluso a comarca da Mariña. O norte da provincia de Lugo, que adoita ser un oasis de frescor, abafa tamén baixo temperaturas de récord nun mes de xuño. A Mariña lucense, o tradicional refuxio climático de Galicia, é tamén un forno coa previsión de acadar os 32 e 33 graus en concellos do interior da comarca como Valadouro e Mondoñedo. Horrible, isto é moito. Imposible, aquí nunca pasou isto. Aquí temos un microclima. Normalmente non fai nin un calor excesivo, nin un frío excesivo. O que pasa que estes días tocounos. Aquí non estamos acostumbrados a estas temperaturas e, bueno, creo que ainda é peor aquí en Mondoñedo que é o que é na costa, porque na costa sempre corre un poquinho de brisa do mar, pero aquí, nada, parece un forno isto, 30 grados non é normal, por aquí. Non é moi típico a esta época. A alta humidade aumenta a sensación de abazo. Pues es muy sofocante, la verdad. Yo vengo de Canarias y estoy un poco acostumbrada al calor húmedo, pero sí, está intenso. Para min esa sensación de humedad é o peor que a calor aínda. Unha calor extrema que convida a refuxiarse nas casas da cidade de Pedra. Nestas casas antiguas, que son todas de pedra, que estase moito mellor, fai máis frío. A partir desta hora hai que ir para casa. Aquí menos mal que a maioría delas son de pedra. Meteste dentro e estás máis ou menos cómodo. Compré buscar a sombra e xeitos de refrescarse para combater a fogaxe. Beber moita agua, hidratarse moito e non estar ao sol. Los días que podemos bajamos a la playa y si no, pues el río también es muy buena solución. Buscar ir algo non tan tapado, algo máis fresco e nada, traballar con ventilador e senón, pues, aproveitar ir á playa, que estamos cerca do mar e incluso aquí en Mondoñedo, onde estamos ahora mismo, temos sitios como o Coto, que tamén podes ir refrescar, darte un baño. Roupa fresca, auga fría e nada, e piscina. Recomendable tamén unha dieta lixeira e rica en auga. Ensaladas, moitas ensaladas frías, tanto de verduras como, por exemplo, meterlle froitas, moito melón, moita sandía, cousas que teñan moita auga, que te sacien e que te sacan, e que chaquen a sede, non sabes? Nun San Xoán tropical, o Concello de Lugo chama a prudencia para garantir a seguridade nas 300 cacharelas que alumeran a cidade. Neste punto do Galicia Noticias imos cun suceso da nosa portada. O detido por agredir o seu tío cun machete en Cangas declara hoxe ante o xuíz. Todo se debe a unha disputa familiar. A vítima acudiu á casa do sobriño para levar a nai acusando de non cuidala. Supónse que o sobriño golpeou o tío co primeiro que lle veu a man, un machete que a policía atopou con manchas de sangue dentro da súa funda. Todo ocorreu despois dunhas acusacións provocadoras, segundo contou a parella do detido, a única testemuña. Veu o irmán da nai da miña parexa a buscar a nai, que díxonos que quería levar a irmán que estábamos matando. E nós cuidamos a ben.
A nai do detido, unha muller dun 75 anos, vivía con eles de maneira temporal, recuperándose dunha operación. A conversa xa empezou mal. Non lle deberon de abrir o portal porque ela díxome saltou por riba do muro. Saltou por riba do muro e veu para dentro. E forcejearon. O forcexo empezou na horta do portal para dentro a xulgar polo regueiro de sangue que se estende ata a estrada, pero cando chegou a policía a vítima estaba no camiño con feridas na cabeza e nos brazos. Mirei aí dentro, hai sangre por aí, pero non me... Oye, non... Ostras, que cousa rara, sangre por aquí. Por prevención sacaron as taser, pero non foi preciso usalas porque o agresor non opuxo ningunha resistencia. Levaron a miña parexa, esposada, e eu vou a declarar. E a nai foi para Povisa. Pero os veciños foi unha mala hora e o asombro aumenta conforme van sabendo. Hombre, claro, porque é unha xente bastante boa, levo ben con eles, unha xente boa, e quedei un pouco, fastidioume un pouco, un pouco sorprendido a pasar iso. É unha xente moi tranquila. Son unha parexiña moi humildes, moi ben. Nunca hubo un problema con eles. Non sei, que pasou? A Garda Civil fixose cargo de investigación para aclarar que pasou nese intercambio de máis que palabras. Veciños do barrio Vigues de Coia denuncian a existencia dun narcopiso nun edificio de 40 vivendas. Aseguran que dende hai un ano viven con medo, que sofren ameazas e continuos desperfectos materiais. Os veciños deste edificio da Rúa Estrada, no barrio Vigues de Coia, están xa fartos. Denuncian que hai un ano que teñen que convivir cos problemas que xera un narcopiso no inmoble. Temen que en calquera momento se poida producir unha desgraza. Isto empezou con un menudeo, foi un ir e venir de gente, pero vamos, eran 2, 3 personas, 4 personas al día, pero esto ahora últimamente creció de forma exponencial y ahora ya es insostenible, o sea, ahora ya es un tránsito de personas constante, mañana, tarde e noche. Segundo contan, no mesmo edificio hai tamén un piso ocupado. Hai quen, malia levar toda a vida residindo aquí, pensa xa en mudarse. Hai un piso narcotráfico e arriba un ocupa que me parece que están compinchados. É dicir, pasa un de arriba, pasa para baixo, e os vou a dicir outra cousa, que o mellor me parece que hai algo de prostitución tamén. Arriba hai unos ocupas, con 2 niños, que la palabra más bonita que te dicen es hija de pu. Y él, un babas. Cada vez que me ve, me insulta y me insulta y me insulta y me insulta y me insulta. Tengo una nieta de 7 años. Tiene muchísimo miedo porque siempre están bum, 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 palabrotas, insultos, bum, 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 bum. A tensión espállase polo resto da zona. Esto es un ir y venir todos los días. Ayer a las 2 de la mañana llamando a mi timbre. Y salgo, claro, el susto que te dan a las 2 de la mañana, que te toquen el timbre, dices tú, algo pasó. Y cuando pregunto, ay, perdone, me equivoqué, salgo por la terraza y estaba uno aquí, otro allí en un banco que hay. Viéndonos el mobiliario de la comunidad, nos están robando, hemos tenido que poner unas cámaras, el cristal lo acabamos de cambiar hoy porque rompieron el cristal, telefonillos, esto es un descontrol. Tenemos un colegio enfrente, otro a la derecha que está a unos 50 metros y otro a 300 metros en la rotonda. Y esto, no sé, yo creo que esto para los colegios y para la seguridad ciudadana y demás es un problema grave. Piden axuda ás autoridades para poder recuperar a tranquilidade no barrio. Foi unha noite axitada na comarca de Ordes. 2 tremores con epicentro en Tordoia sacudiron a zona para a sorpresa de algúns. Localizáronse a uns 3 kilómetros de profundidade e a súa intensidade foi de 3,3 e de 2,3 graus na escala Richter. O sismo deixouse sentir tamén na Laracha, en Cerceda, Carral e Arteixo. E volve a normalidade a praia de Santa Marta en Baiona. A Sanidade deu por finalizado un episodio de contaminación biolóxica e xa se permite o baño no areal. O sábado a Xunta desaconsellaba o baño. Os veciños avisaran de malos cheiros e as analíticas atoparon enterococos intestinais ou E. coli. E hoxe os galegos celebramos unha das noites máis especiais do ano, dende logo a máis destacada do Brán en localidades concretas. Unha delas é a Coruña e o seu San Xoán, Andrea.
Sí, moitas xa chegaron hoxe pola mañá e mesmo en días anteriores aquí ata a praia de Riazor e tamén de Orzán para coller as súas parcelas para esta noite meiga. As cacharelas comezarán a poñerse a partir das 7, será cando comecen a repartir esas 120 toneladas de madeira, ademais as churrascadas e tamén, por suposto, as sardiñadas están autorizadas na vía urbana e iso sí, había que avisar o Concello con 48 horas de antelación e ante a cantidade de xente que vai haber hoxe aquí na Coruña tamén vai haber, por suposto, cortes de tráfico no paseo marítimo, serán a partir das 7 da tarde nesta noite máxica na que imos ter tempo tropical con mínimas de 20 graus e máximas de 35 aquí na Coruña. É o ambiente previo á celebración da Noite Meiga nos areais de Riazor e Orzán. Vinimos más veces, pero a hacer parcela nunca, es la primera vez. Se pasa bien, al final hay buen ambiente. Y somos, no sé, muchos, 20 o así. Moitos levan aquí máis de 35 horas, había que elixir e reservar a mellor parcela. O luns viñeron uns amigos, quedáronse aquí a dormir, collemos esta parcela, aunque hai mellores, onte dormiron outros e agora viñemos nós. Que non había casi hueco, entonces vinieron aquí a las 11, pillaron la parcela de allí, pero nos unimos al final con estas amigas. Mis compañeros llegaron el domingo por la noche, yo recibí ahorita apenas. Un ambiente marcado pola convivencia e a expectación ante unha noite a máis curta do ano que combina tradición, música, xuntanzas con amigos e gastronomía. Y todo el mundo por la noche ya, cenaremos algo, no sé el qué, luego hacemos la hoguera a las 12, luego ya estamos por aquí hablando y con más amigos que tenemos por ahí. Puedo estar con todos los amigos, vivir la esencia de San Juan, la hoguera y todo. Vamos a estar aquí haciendo la hoguera hasta la 1 y cuando pase la 1 vamos a ir a ver un pouco el panorama de las demás parcelas. E a que non pode faltar na Noite Meiga é a sardiña. Neste mercado da Praza de Lugo contannos que houbo cantidade, malia que non tanta como outros anos. O prezo apenas subiu respecto aos días anteriores que a estaban vendendo a 7 euros o kilo e hoxe oscilou entre os 8 e os 12 euros en función do tamaño da peza. Levan toda a noite pescando en ela. 8 euros o kilo. Pois a verdade nin o preguntei, busquei a grande calidad, non teño nin idea. Pero a como está o precio da sardiña? A grande eu a vendo a 12, xa acabei, a despois esa a 8. A ver, es que hubo clases de sardina, pero yo a 10. Si vas aquí tens que pagar o que pidan. Outros anos tuveron máis caras. E contan os vendedores que este ano a clientela madrugou para non quedar sen a protagonista da festa. Debían de tener medo de quedar sin elas, que madrugaron. Son las 10 menos 10 y yo ya la terminé, hace media hora. ¿Y cuántas tienes? Pues casi 100 kilos. Traje 10 cajas y todas las vendí ya. Es el San Juan y hay que comer sardina. Ahora non pode faltar. Non pode faltar, claro. Na Coruña, durante o San Xoán, festa declarada de interese turístico internacional, máis dun milleiro de persoas entre policías, bombeiros, voluntarios de protección civil e servizos sanitarios van contribuir e axudar a que esta noite sexa unha noite de festa, pero sobre todo segura. Non nos esquecemos, no sur, o areal de referencia do San Xoán é Panxón. Así estaba a praia do Concello de Nigrán esta mañá. Aquí só están permitidas 2 grandes fogueiras que se estiveron preparando nas últimas horas. A celebración abranguerá toda a zona porque son as festas patronais. E ademais de lume e sardiñas, hai atraccións, verbena e moitas ganas de pasalo ben. Coa noite que se prevé dende a organización. Prevén tamén unha gran asistencia. Hai 2 anos foron 60.000, creo que van que van a superar 60.000 personas. Bueno, toda la vida han sido aquí las fiestas de San Juan, no sé, siempre ha venido aquí todo el mundo para celebrarlo. Aquí estábamos todos, con los niños pequeños que se criaron aquí y pues, lo pasábamos fenomenal. Hombre, Panjón es que es el día de Panjón. Que é o que máis vos gusta da festa de San Xoán aquí, en Panxón? Quedar con los amigos. Sí, pasar tiempo con los amigos y eso, pasarlo bien, que ya es verano. É festa sí, pero con cabeza. A Garda Civil e a Policía Local van reforzar os controis nesta noite de San Xoán, especialmente na Coruña, pero tamén no resto de Galicia, xa que hai celebracións en prácticamente todas as vilas. A Garda Civil advirte que haberá máis probas de alcohol e drogas do habitual para así garantir a seguridade das estradas. A Coruña será un dos centros da festa do San Xoán en Galicia. Na cidade hai un dispositivo especial para organizar os miles de coches que van cara a Riazor, pero haberá miles de persoas en toda Galicia ao redor do lume. A Garda Civil advirte, para conducir hai que ir en condicións óptimas. Durante este San Xoán
Estableceremos numerosos controis, especialmente orientados á verificación do consumo de alcohol e drogas, para evitar que os condutores conduzan baixo a influencia das mesmas. A parte da Coruña, onde tamén estaremos presente, tamén habrá patrullas presentes noutras localidades da provincia, precisamente para previr e controlar en maior extensión. Serán controis breves, de poucos minutos. Os gardas teñen que ir movendo os dispositivos para evitar os avisos, sobre todo a través das redes sociais. O motivo das redes sociais, en moitas ocasións, o pouco tempo de estar no control, xa estamos alertados. Por eso tratamos de facer controls moito máis dinámicos e cambiando de ubicación de forma permanente. A Garda Civil vixiará as estradas, incluindo estradas secundarias, pero en colaboración cos policías locais, encargadas das rúas urbanas. A noite das Cacharelas dá inicio ao verán, tamén para os dispositivos de tráfico. Comezan os meses con máis movementos nas estradas. San Xoán é unha das primeiras festividades que dan a saída ao verán, aparte de outras moitas que hai en Galicia, polo que os dispositivos que vamos a realizar durante o verán serán moi similares aos que se vai a realizar en San Xoán. Tamén realizaremos dispositivos enfocados aos principais momentos do verano que se prevea que hai maior volumen de desplazamentos naquelas operacións saídas, coincidente normalmente cos primeiros de mes, cos cambios de quincena e demais. A Garda Civil insiste, en caso de dúbida, é mellor usar o transporte público, taxi, autobús. O caso din é ter un feliz San Xoán. Tanto os hostaleiros como os colectivos implicados no Ar de Lucos coinciden en sinalar que esta última edición foi a máis cálida que se lembra. Así é todo, fan un balance moi positivo deste 25 aniversario desta festa que recrea os tempos da Fundación de Lugo. O 25º aniversario do Ar de Lucus gozou dun tempo demasiado caloroso. Por momentos, incluso tórrido, con temperaturas superiores aos 35 graus. Tanto foi así que os bombeiros chegaron a refrescar con auga galaicos e romanos para evitar golpes de calor. Malía todo, houbo quen precisou a asistencia médica. Son convocatorias con moita xente e a verdad que foron demasiada calor. Nos incluso tuvemos como anecdótico unha das nosa asociación, unha chica que con un golpe de calor que tuveron que levar a oula. Impresionante. Eu creo que desde que estou é o ano que máis calor fixo. Despois, en general a organización e tal, como todos os anos, intentamos axudarnos uns a outros e aí tiramos para diante, non queda outra. Con todo, tanto os hostaleiros como os colectivos culturais implicados na organización da festa cualifican como excelente esta edición do Ar de Lucus. De feito, estiveron cheos os hotéis, non? Pero aquí hai moita xente. O sea, a nos o que queremos é que Lugo se encha de xente, que haxa un gasto efectivo no sector noso da hostelería e do turismo. E a veces eso non se corresponde co nivel que hai de ocupación. Ou sí, ou moito máis. Para nós foi unha moi boa edición, unha edición moi especial, porque foron 25 anos de Lucos e 10 da nosa asociación, co cual nós tivemos, máis que tal, tamén tivemos celebración nosa, porque o seu 10º aniversario, entón para nós foi un ano moi especial. E foi un ano moi bonito e esperemos que todos os anos sexan así. A outra cara da moeda dos 4 días de troula do Ar de Lucus é ter que desmontar os campamentos, a maior parte dos colectivos coa presión de ter que deixar libre o solo público ocupado durante a festa. Tivemos que madrugar moitísimo para arranxar un pouco o campamento. Estamos aquí dende a mañá e claro, as fachadas non se recollen soas, tenemos centos de obxectos, de ánforas, de flores, de cestos, de todo, entón hai que estar aquí traballando todo o día. Cando vas montar, sí, vas moi contento, vas para a festa, entón, claro, ves máis alegre e é máis fácil, pero este traballo, despois do Ar de Lucus, estás cansado, é un traballo moito como máis engorroso, pero é un traballo que hai que facer. Por o tema de que a ocupación de suelo público, nós tamén temos ocupado, pero levamos un mes montando, entón sí que vai nos levar bastante tempo. En calquera caso, xa queda menos para unha nova edición da maior festa de recreación histórica do país, declarada de interese turístico internacional. Ahora llega un golpe. A expansión das cidades fai que xurdan problemas como o que están sufrindo dende hai anos na praza de Moledo en Vigo. O tráfico en Sárdoma multiplicouse ao converterse en acceso ao Hospital Cunqueiro e diversas naves de loxística. Os veciños levan tempo denunciando que unha rotonda é un perigo para a seguridade de peóns e condutores. Esta rotonda na praza de Moledo en Sárdoma amorea incidentes nos últimos tempos. Fíxose o ano pasado de xeito provisional
converteuse nun atallo para ir ao Hospital Cunqueiro e comunica tamén co polígono de Miraflores, o campo de fútbol e un colexio. Os veciños láianse de que coches, autobuses, camións e ambulancias circulan continuamente e a gran velocidade. Non hai ver as rúas e poucos respetan a rotonda. É peligrosa porque xa te estou dicindo aí onde se cruza, aí tens que ter un cuidado porque claro, con isto non miran. E entonces poden te atropellar. A mí xa non é a primeira vez, eu veña, non veñas con tanta prisa porque veñan unha velocidade carai, A veciña desta vivenda rompeu unha perna tras sufrir un atropelo no cruce de peóns. Os accidentes multiplícanse nesta praza de Moledo. Hace 5 años que lo sufrí y es que esa curva como está ahí y no se ve, el paso de peatones, al coger la curva la coge muy abierta aparte y entonces claro. Meu marido aquí tuvo con un vitrasa, se chegou a vir eu da acompañante non o conto. Dende o Concello levan un ano dicindo que a obra é inminente. Se acordaron cun veciño a expropiación deste terreo para ampliar a rotonda para que condutores e peóns teñan máis visibilidade, pero non saben cando van facelo. Se deberían haberlo hecho al principio en condiciones y necesitan más espacio del que hay ahí detrás para ampliar el diámetro de la rotonda. Por lo menos que hubiese un espacio para ir los peatones, para poder cruzar de un lado para otro. Pero bueno, si no hay espacio tampoco puede haber aceras. Os veciños subliñan que na obra provisional cegaron un dos sumidoiros de augas pluviais que baixan con moita forza da zona alta da parroquia, o que complica aínda máis a circulación os días de chuvia. Foi todo, que pasen unha feliz noite de San Xoán e saiban que a Galega vai ter unha programación especial para esta noite tan arraigada no noso país. O telexornal vaise facer en directo dende a Coruña e xusto despois, ás 21:45, comeza un programa especial onde se visitarán os puntos máis quentes de Galicia, nunca mellor dito. Que pasen boa tarde, quedan con Carlos Amado e o telexornal. Adeus.